Eu teño aí un vaso de agua. Imos probar. A ver, sente aí, a ver. Se metemos o dedo na agua, estamos cheos de enerxía. Que pode pasar? Teremos chispas. Se pisamos un charco. O se pisamos un rayo, morremos. Ti viches algunha vez algunha tormenta? Si, sí, en Monterroso hai moitas. Venos cargados de electricidade. Pois corremos así pa casa. Corremos así pa casa. E todos os días que chova temos que ir na casa? Si, sí. Todos os días que chova temos que estar así na casa. A mí encántame pisar charcos. E agora? E agora que? E agora non podemos. Primeiro imos comprobar se realmente temos enerxía. O mellor foi a casualidade. Vou meter o dedo na auga. E despois valo chupar. Vou ou non vou? Ai, non sei. Veña, prova. Sí. Si, meteo. Ai. Unha descarga. A mí tamén. A ti tamén? Que digas? É unha cambra. Ora chupa. Ai. Oh, se encenderon. Ai. Sí que temos. Encendeu outra vez a luz. Pois temos enerxía no corpo. E agora que?